que sigue inconsciente. Non debería. Calculei a dose para que dormira durante unha hora e saían 10 xiringas. Pois leva así dende onte. A ver, igual está facéndose dormida. Non o parece. Os meus cálculos eran correctísimos. Pois segue a dormir e mañá va a andar con el. Hai que movelo. Claro, vamos a quitarlle a bolsa a ver se sigue dormida, se non hai que cargar con él. Pero imos ver, outra vez facendo deberes. Non vos dixen que hoxe xa non se traballaba máis? Samuel, é que nos queremos aprender, non xogar. E logo parecevos que non vos ensino nada. Sí, pero é que os deberes que nos mandan son moi fáciles. Non podemos comezar co seguinte tema. A ver... É que ese xa esta vez a última vez, porque isto é intolerable, é intolerable. Se vos digo 2 exercicios, facedes 2, vale? Que pasa se te vos adiantades no tema? Que a entropía do universo descontrólase, vale? E o coñecemento desfaise. Isto non me cadra. Isto non pode estar ben. Isto non pode continuar así. Veña, imos repasar o plan. Sí, que pesado. A repetición leva á perfección. Neutralización, todo controlado? Sí, empregaremos unha dose narcótica. Calculeina perfectamente segundo o peso corporal. Esta é a cantidade a inxectar. E non será moito. Non, calculei no segundo o libro de ciencias. Non o vexo claro. Outra vez estamos sendo vítimas da desinformación. É que nós queremos aprender. Ademais, creemos que as respostas que nos deches estaban mal. No, estades todos. As respostas eran correctas. Aquí hai unha orden, hai unha xerarquía, hai unha programación. O que non podemos facer é aprender o que nos dé a gana, vale? É un centro educativo serio. A próxima vez non facedes 2 exercicios, nin 3. Exactamente facedes o que vos digo. Entendido? Sí? Isto acaba hoxe. Se hai que inxectarlle todo iso, se inxecta. Tempo temos. Martín, encargaste da suxeición? Sí, calculei este acordo usando a lei de Ortega e Gasset. Non vai haber fallos, está perfecta. Insisto, estamos sendo vítimas da desinformación. desinformación, xa o sabemos. Bueno, está a piques de chegar. Listos? Sí, a verdade sairá a luz. A verdade sairá a luz, a verdade sairá a luz. A verdade sairá a luz, a verdade sairá a luz. A verdade sairá a luz. A verdade sairá a luz, a verdade sairá a luz. Outra vez non! Démosche, agora saberemos toda a verdade. Toda a verdade, toda a verdade, toda a verdade. Mentiroso, vaiche pasar como os gregos que na Sagrada Inquisición os quemaba para facer yogures. A Sagrada Inquisición? Que queimaba que? Pero que estades falando? Eu ensinei-vos todo o que sei. Mentira, comprobámoslo empíricamente. O principio de Arquímedes. O empuxe non é proporcional á temperatura. Calma. Isto ten unha explicación. Seguro que o experimento está mal. ¡Imposible! Comprobastes o efecto gravitacional das mareas? Mareas? Sí, é que é un nivel moi avanzado, ainda non me lo din, pero está no cuaderno do profesor. O cuaderno do profesor está no laboratorio de química, aí de ali, miradeo, ali está toda a verdade. O caderno do profesor. Comprobámoslo. Deixámoslo só. Bram! Estás a vixía? Calculaches ben a resistencia? Sí, calculeina. Sen moros na costa. Ese, dai non se move. Está preso.
Veña, vamos polo caderno. Isto é o final da desinformación. Toda verdade, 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 toda verdade. Hola, Samuel, que pasou? Rosa, anda con cuidado. Ocurriu o que ocurre todos os anos. Secuestráronme os de primeiro de bachillerato. Que me dis? Xa estamos outra vez co mesmo. Sí, o de sempre. Queren saber toda a verdade. Menuda teima teñen agora os rapaces. É que cada reforma educativa busca facelos máis burricáns. Dios mío, e xa sabes, a xente, cando menos saiba, menos problemas dá. Tes razón. É que a mí non me extraña nada que se resistan, Xa, pero a nós tócanos facer de carne de canón. E a mí secuestraron os do comando de aprendizaxe transversal. Pero a Manuel secuestrounos o do comando de aprendizaxe radical. Ten cuidado, porque ese non se dedican só a secuestrar, sino que tamén están torturando. Dios mío, isto está se nos indo das mans, ainda encima a inspección veña a pedirnos certificados de nula aprendizaxe. É que isto é moito, Para que logo digan que esta profesión non é sufrida. Bueno, deixote, vou intentar escapar antes de que eles volvan. Veña, vaite. Imos empezando. Iso, que xa vai sendo hora. Vasnos contar todo o que sepas. E se se che ocorre contaros outra vez o conto ese do caderno profesor. Non te resistas, sabemos que Dorolateo non era unha tortuga mutante. Iso, e queremos coñecer toda a súa obra. Capichi? Espabilade, que non temos todo o día. Rapidiño, que aquí todos temos algo que aprender e moitas ganas de facelo. Iso! A min que me explique iso da lei da gravidade. É a miña teoría da evolución. Mirad, eu serei última, pero hasta que non me quen escribiu Lazarillo Tormes non paro de mallar nele, me cago... Calma, Que me calme? Eu? Calmante vai necesitar ele, que o vai pensando, que en canto o teña diante vai cantar, a radiola que vai cantar. Eu quero saber quen escribiu Lazarillo Tormes. Ou fala ou lle retorce o pescozo, este vai pagar por todos. Que o pense ben, que antes ou despois vai me tocar a min. E cando me toque, vai preferir que lle dera un revés o Nadal, que xa estou farto de tanta trola. Vai dicir toda a verdade, ainda que non lle queden dentes para contala. Sóltame que o desfado.